importantes. Unha que Verín non se pecha. Aquí hai dúas cousas que me parecen absolutamente inopinables. Unha é que a saúde é importantísima, é imprescindible e importa por riba de todas e cada unha das cousas. E por iso é moi importante que sigades nesa loita e desde este escenario mandamos todo o respecto e toda a forza do mundo para que así sexa. E a outra que me parece igualmente inopinable, mirade, eu sei que falo un montón, pero eu que me deron un día ergerme e decir, bueno, pues para mí está todo perfecto, está todo de puta madre, non dixo nada, que para mí está todo ben. Pero hai unha cousa que me parece... Primeiro quero dicir unha cousa, creo que temos como esa idea de que a xente que non fala galego é que odia o galego, isto non é verdade, o sea, eu coñezo moitísima xente que non fala galego única e exclusivamente porque lle dá vergoña, porque está acostumada a non falalo e cando fala se oi ridícula ou se oi rara e non é en absoluto galegófoba, simplemente é por pudor. Eu lle digo a esa xente que non hai nada máis fermoso que escoitalos falar, porque non hai só o único galego que se fala mal é o que non se fala, o único galego que se fala mal é o que non se fala. E despois quero dicir outra cousa, e é que hai unha cousa que non me parece opinable, que non me parece unha opinión, que me parece un dato, e é que falar unha lingua, dúas linguas, tres linguas, catro linguas, cantas máis linguas mellor, falar linguas non é de pailáns, o que é de pailáns é deixar morrer linguas, iso sí que é de pailáns. Por iso non hai nada que máis ilusión me faga sempre que escoitar ao meu povo que tan orgullosa me sinto e que tan orgullosa me sinto de levar por aí, eu sempre digo que son muller e son galega, que non teño a culpa, que simplemente tiven sorte. Para todos, por iso que máis ilusión me fai é acabar cantando todas e todos xuntos Tempestades de Sade.
hacer señales que nos quieren hablar. Compañeras, no soy el querer, una hija no medio normal, que ilumina todo y no me entero, que serio de estero, yo me lo que fue testamento, que aquellos lamentos te digo de vida, infectado de sangre surero, castines, culeros, recetas normal, vino dentro un monte de tarea, tiro de brea que no ni mar, la esperanza de tomar alento para ver un momento de no libertad, vais a ir a seguir, a curar de pensar en rezar, resistiendo a violencia de madres, a ser reseñas que nos quieren hablar, compañeras no soy un bebé, una ira no me llamo mal, que ilumina por algo más negro que serio de cero, mais ahí nos seguimos, a curar de pensar en rezar, resistiendo a la violencia de madres, a ser reseñas que nos quieren hablar, compañeras no soy un bebé, una ira no me llamo mal, que ilumina por algo más negro que serio de cero, Rebeca Rama, Efraín Nova, Xavier Gil, Maicer Pinto, Alberto Romero, Isabel Galván, Jorge Juan, Nancy Monitores, Iván Núñez, Iván Sanjurjo, la producción, Pachi Iván Dominga, nada más eso, y toda esta xente, por favor, un aplauso para toda a xente que monta o escenario, que cablea, que son os que menos aplausos levan, e os imprescindibles, os traballadores, as traballadoras, e o Lopaje Berín, ameazamos moi seriamente con volver. No es chicha ni limona, se lo pasa manoseando, caramba, zamba su dignidad. Usted no es nada, no es chicha ni limona, se lo pasa manoseando, caramba, zamba su dignidad. La fiesta ya ha comenzado y la cosa está que arde. Usted quiere más quedado, se quiere adueñar del baile. Total a los olfatillos, no hay olor que se le escape. Total a los olfatillos, no hay olor que se le escape. Usted no es nada, no es chicha ni limona, se lo pasa manoseando, caramba, zamba su dignidad. Usted mire, no es chicha ni limona, se lo pasa manoseando, caramba, zamba su dignidad.